Logo, moi bo día, obrigada por asistirdes a este acto, un acto de enorme trascendencia para Santiago de Compostela e un compromiso, neste caso, entre o Bloque Nacionalista Galego e Compostela Aberta, que formamos parte deste goberno municipal, co Grupo Municipal Socialista para asinar un acordo sobre os orzamentos de 2025. Un acordo necesario para a veciñanza de Santiago que responde aos intereses a proxectos ambiciosos e importantes e que significan poder desenvolver os retos do futuro. Así que eu creo que en primeiro lugar, quero agradecer tanto o traballo feito a nivel interno tamén polos servizos da Casa, pero de maneira moi especial o traballo feito polo Concelleiro de Facenda tamén aquí presente, por todas as persoas que conforman este goberno e, como non pode ser de outra maneira, ao Grupo Municipal Socialista e ao seu portavoz Gonzalo Muiños polo traballo desenvolvido até o de agora para chegarmos a este acordo. Globalmente temos un orzamento equilibrado que se totaliza en case 146 millóns de euros. Esta é, ao final, a cifra da que estamos falando, con un gasto corrente que se achega aos 133 millóns de euros e cuns fondos para investimentos reais que están en torno aos 13 millóns. Completamos xustamente este orzamento cun expediente modificativo que chegará algo máis doutro millón de euros financiados con baixas. Sabedes que é un orzamento, porque xa o trasladamos no seu momento, onde non se formula ningunha suba dos actuais impostos, o máis importante, do que ten máis trascendencia e do que habitualmente se fala, pois é o do IBI. Ao final non existe ese incremento orzamentario, pero sí que se prevé unha maior recadación debido a esa eficiencia na xestión de diferentes áreas municipais, no labor de inspección, no labor de revisión dos padróns de varios tributos. E hai unha novidade importante, como tamén xa trascendeu públicamente, a nivel dos ingresos, que é esa creación do imposto por estadías turísticas. Un imposto que sí que se ve reflectido e recollido, como non pode ser de outra maneira, nos ingresos. Tamén é significativa a incorporación dun crédito bancario por importe de 2,5 millóns de euros que se corresponden co amortizado en 2024. Por tanto, non se aumenta a débeda do Concello. Iso no referido, neste caso, cos ingresos, no tocante aos gastos, eu quixera facer simplemente referencia a destacar algúns aspectos. Por un lado, que a porcentaxe de orzamento que supón o capítulo 1 para gastos de persoal é moi importante, supera os 42 millóns de euros, é dicir, en torno ao 29% do gasto, que se completa con algúns importes do capítulo 2. Pero o segundo máis importante, digamos, un elemento fundamental é todo o que ten que ver cos contratos relativos á propia prestación de servizos, contratos que teñen que ver co tema da recollida de lixo, de comedores ou do servizo de asistencia no fogar, de actividades de abastecemento, de saneamento. Son gastos, claro, de funcionamento que realmente, como é sabido, sufriron unha importante inflación nos últimos tempos que absorben unha parte moi importante dos recursos dispoñíveis. Así que neste capítulo 2 temos 66,6 millóns de euros, aumenta un 15%, sobre todo, como dicía, no relativo aos grandes contratos. Mais alén destas cifras, eu creo que o que temos que destacar hoxe, no que estivemos de acordo as tres forzas que hoxe asinamos este compromiso orzamentario, é en cumplir unha serie de retos, unha serie de compromisos que podíamos dicir que cumpren 5 eixes que defendemos. Por un lado, o eixe social, a atención àqueles colectivos máis desfavorecidos. Foi algo en que xa viñamos traballando desde o ano anterior, desde o anterior orzamento, e que seguimos con esa aposta polo servizo de axuda no fogar, polo funcionamento dos comedores, pola conciliación, pola axuda en xeral a estes colectivos. Hai outro eixe prioritario tamén nestes orzamentos, que é a aposta polas políticas de vivenda.
Onte mesmo, como sabedes, o Concelleiro de Urbanismo presentou ese resultado do estudo sobre o tensionamento do mercado residencial no noso Concello, que tamén dá unhas liñas importantes de por onde temos que ir. Temos que ser capaces de procurar que haxa unha solución habitacional en Santiago a prezos razoáveis. E, por tanto, estamos traballando en desenvolver esa entidade mercantil pública, xa poderíamos ter plenamente en vigor se no seu momento o Partido Popular non a eliminase. Entón, nós temos realmente un obxectivo moi importante. Hai unha cantidade nos investimentos moi relevante que supera os 4 millóns de euros dedicados justamente a estas políticas de vivenda. Hai un terceiro eixo importante que é o mantemento e a mellora do espazo público e das infraestructuras, con un compromiso por un lado co rural, esa dedicación de todo o POS, de todo o plan de obras e servizos da Diputación ao rural, tamén esa dedicación dos 3,5 millóns de euros comprometidos pola Xunta de Galicia tamén para saneamento e abastecemento no rural, coa lógica tamén, coa correspondente achega desde o Concello, e, por tanto, ese compromiso co rural que se mantén, que xa tamén no orzamento de 2024 estaba aí superando as porcentaxes que marca o Pacto polo Rural, que asinamos tamén as distintas forzas políticas, e exactamente o mesmo vai acontecer nestes orzamentos. E tamén partidas importantes dedicadas a mantemento e mellora das vías e de instalacións urbanas. Iniciamos o proceso de acondicionamento integral de 2 zonas da cidade. Por unha parte, esa área norte da cidade histórica, partindo desde Almáciga cara a Salgueiriños, para o que estamos preparando un proxecto integral co que optamos aos fondos EDIL, e, por outro, a reurbanización da área sur do Ensanche, cun proxecto para a Rúa de Santiago de Chile. Hai un cuarto eixe centrado nos equipamentos, é un eixe sempre importante, está vinculado directamente ao benestar, á mellora da calidade de vida da xente que habita en Compostela, con partidas para instalacións deportivas, chámese para esa primeira fase de intervención sobre o Estadio Vero Boquete, ou a aposta por Santa Marta, ou polo Pabillón de Lamas, ou o tema da cociña central para o novo modelo de comedores escolares, ou a rehabilitación da Casa das Persoas Maiores, cuestións que teñen que ver con realmente proxectos importantes de equipamentos para a cidade de Santiago de Compostela. E o quinto, xa para rematar, o quinto dos eixes importantes destes orzamentos está na sustentabilidade ambiental, algo que a ninguén se lle escapa nestes momentos, é absolutamente fundamental, tanto para crear consciencia na propia sociedade como para que as administracións dean exemplo na aposta pola compostación da materia orgánica, da renaturalización de espazos ou polo tratamento adecuado do ciclo da auga. E, por tanto, dedicar cantidades importantes a condicionar o antigo vertedoiro de Piñor, ou un proxecto que se presentará a axudas autonómicas para o tratamento da fracción orgánica. Tamén están, como non podía ser de outra maneira, as axudas que precisamos para proxectos que contan con fondos europeos. Todo ese proxecto de Entresar e Sarela, ou Ecobosque de Conxo. Ou as cantidades para o plan de fuga nas redes de auga, para a reparación da tubaxe da captación do Tambre, ou o incremento que temos que incluir porque nestes momentos xa están moi avanzadas as obras da nova depuradora da Silvouta, e, por tanto, pasan de unha cantidade que precisábamos en 2024, que estaba dotada en 800.000 euros, agora superar o 1.200.000 euros. Así que é un reto importante tamén que nestes momentos se avanzase de maneira tan decidida en termos, por fin, esta nova depuradora. Así que o fundamental é recoller, eu creo que, importantes capítulos para eixos que teñen que ver de maneira fundamental con retos de futuro a medio prazo. Eso é justamente o que guían estes orzamentos. Un orzamento enfocado ás necesidades reais de Compostela, feito con ambición, máis equilibrado, que tamén aposta pola modernización da nosa administración a nivel interno, para facela máis eficaz, para prestar servizos de calidade, que ao final eses servizos son as competencias fundamentais que temos que desenvolver e o que máis interesa ao conxunto da veciñanza de Santiago. Así que remato xa como comecei,
neste caso, pois, agradecendo ao Grupo Municipal Socialista este apoio para este borrador de orzamentos realizado polos dous grupos de goberno, Compostela Aberta e Bloque Nacionalista Galego, e tamén anunciando pois, que a partir de agora o que nos toca é iniciar ese trámite interno, comezar pois, todo o expediente para que o máis cedo posible estes orzamentos sexan presentados e poidan ser aprobados dentro do pleno municipal. Xa lle paso a palabra a Gonzalo, cando queira. Sí. Creo que, bueno, pues moi bo día a todos e a todas. Eu, igual que fixo a alcaldesa, quero comezar esta intervención manifestando a nosa satisfacción por chegar a este acordo, por estar hoxe aquí neste Salón Verde asinando un documento de propostas de orzamento 2025 os tres grupos municipais. Creo que estamos en dúbida ante unha boa noticia para os veciños e veciñas de Santiago. Unha vez máis, os tres grupos municipais de esquerdas da Corporación do Concello de Santiago demostramos que antepoñemos os intereses da cidade, antepoñemos os intereses dos veciños e das veciñas ante calquera outra consideración. Penso que esta a ser a tónica habitual, a tónica dominante no ano e medio que levamos de mandato. Un mandato complicado, un mandato cheo de enormes retos. Os comentábamos estes días públicamente moitos deses retos que afrontamos neste 2025 e para afrontar eses retos é imprescindible ter estabilidade orzamentaria. E os tres grupos municipais que aquí estamos representados, Compostela Aberta, Grupo Municipal Socialista e Bloque Nacionalista Galego, creo que temos demostrado de forma reiterada a nosa capacidade de diálogo e a nosa capacidade de chegar a acordos en prol dos intereses comuns, dos intereses dos veciños e das veciñas de Santiago. Eu non entendo outra forma de facer política, creo que a política ten que ser a política do diálogo, dos acordos, esa é a esencia da democracia. Penso, ademais, que compre reivindicala máis que nunca, porque levamos un mandato donde de forma recurrente e reiterativa por parte da oposición do Partido Popular cuestionan a legitimidade deste goberno por ser un goberno en minoría, por ser un goberno de coalición ou por ter que chegar a acordos e ter que dialogar cando non se pode plantear outra acción posible en democracia. Entonces, creo que hoxe estamos a mostrar esa política do acordo, do diálogo, e estamos a demostrar tamén que as tres forzas de esquerdas pois traballamos polos intereses dos veciños e das veciñas. Hoxe volvemos a decirlle á veciñanza de Santiago de Compostela que desde o goberno ou desde a oposición pois cumprimos co mandato das urnas, cumprimos co mandato das eleccións municipais do ano 2023 e cumprimos coa capacidade de chegar a acordos para facer políticas públicas progresistas e transformadoras na nosa cidade. Xa debullaba a alcaldesa con as principais liñas estratégicas do orzamento e do acordo orzamentario. Eu non vou a entrar no detalle dese acordo, pero é un acordo amplo, é un acordo transversal que toca as diferentes áreas de xestión municipal, é un acordo que nos permite continuar avanzando por Santiago de Compostela, continuar reforzando servizos que son claves como poden ser os servizos sociais, continuar traballando pola igualdade de oportunidades, afrontando retos que temos por diante como pode ser o da mobilidade sostible ou ese reto que non é un reto exclusivo do Concello de Santiago, senón que é un reto compartido con outras administracións públicas como é o reto da vivenda, e continuar tamén apostando por servizos públicos de calidade. Ao mesmo tempo que se fan obras que son moi necesarias e importantes tanto no rural como nos barrios. Estas son as principais liñas deste orzamento e deste acordo orzamentario para o 2025 que poñen de relieve que os tres grupos municipais temos moitas cuestións que nos unen, non? Que temos moitos obxectivos en común e moitos obxectivos compartidos e que continuaremos dialogando e traballando polo ben da cidade.
Cos orzamentos e co acordo orzamentario comeza un longo ano de intenso traballo. Os orzamentos, ao final, son esa ferramenta que permite desenvolver políticas públicas e o comezo para poder poñer en marcha todas esas iniciativas e afrontar todos eses retos para o 2025 que fomos detallando estes últimos días e polo tanto, neso estaremos traballando. A min gustaríame reivindicar o papel tan importante que teñen os orzamentos. Ás veces non se lle dá a importancia que realmente teñen, na miña opinión. Moitas veces están infravalorados e grazas a ter orzamentos, grazas a ter estabilidade orzamentaria, temos unha ferramenta para facer cuestións importantes para a nosa cidade e para afrontar as prioridades e as necesidades que teñen. Durante o 2024, gracias a ter orzamentos, podemos avanzar na área social. Por exemplo, tivemos avances significativos en servizos tan esenciais como pode ser o servizo de axuda no fogar ou o incremento de becas de comedor escolar, entre outras cuestións. Así que, creo que grazas a este acordo que asinamos hoxe, continuamos e temos a posibilidade de continuar avanzando por mellorar servizos e mellorar moitas cuestións e retos os que se afronta Santiago de Compostela este 2025. Eu remato xa, pero quería rematar insistindo na idea que comecei a miña intervención, que reiterar a nosa satisfacción por ter chegado a este acordo de orzamentos e tamén agradecerlle a todas as persoas que o fixeron posible. Bueno, hoxe é un día importante para Santiago, non? Como xa se dixo, porque chegamos a un acordo bo para as nosas veciñas e veciños. É un acordo que demostra que é posible dialogar e chegar puntos en común, cando o que importa realmente son os problemas da xente. Sí que quería agradecer en primeiro lugar o traballo de todas as persoas que participaron neste proceso, por suposto esa vontade que creo que houve por parte de BNG e de Compostela Aberta, pero sobre todo entenderán agradecer as miñas compañeiras do Grupo Municipal Socialista, evidentemente a Mercedes Rosón e a Marta Val, que xunto a Mari Lemos e eu mesmo formamos parte desa comisión negociadora, e tamén non esquecerme de todas as compañeiras e compañeiros de grupo e os nosos traballadores, o noso persoal asesor. E tamén agradecer o máis importante, non? Agradecer sempre o traballo das asociacións veciñais, das entidades e colectivos, que son os que realmente nos trasladan os problemas reais de Compostela. Son os que nos axudan a acertar nas nosas decisións. Creo que xa o dixen algunha vez, pero quero reiteralo, non? Teño claro, e desde o Grupo Municipal Socialista o temos claro, que en tempos de bronca política, de crispación, chegar a acordos é o responsable, non? É o útil. Ademais, ese é o noso traballo como representantes cidadáns que somos. O acordo que os asinamos va máis aló de números e de cifras. É prácticamente unha folla de ruta para seguir no 2025. Propostas que na súa maioría estaban presentes no noso programa electoral. Fixamos con este documento as prioridades deste ano, facemos valer en boa medida as propostas e os compromisos que dentro do Grupo Municipal Socialista fomos adquirindo e presentando na axenda política durante o pasado ano. E demostramos unha vez máis que temos palabra e que estamos comprometidos con Compostela. Non vou entrar en detalle porque poderán ler este documento, pero sí resaltar algunhas cuestións que aquí se recolle, eses compromisos para garantir o dereito á vivenda, reforzos nos servicios da Policía Local ou bombeiros, accións para apoiar o comercio local, un programa estable para abordar o desafío de saúde mental, mellores en moitos equipamentos públicos da nosa cidade, investimentos no rural e un longo etcétera, non? Por lo tanto,
Por lo tanto, pois é un acordo que vai ao detalle, que pon datas e que fixa ademais pois, un compromiso de celebrar trimestralmente reunións de seguimento no cumprimento do acordo. Pois, xa para rematar, por lo tanto, dentro do Grupo Municipal Socialista, só podemos manifestar a nosa satisfacción por poder demostrar hoxe unha vez máis pois que a política pois serve para mellorar pois a vida das persoas.